A mí, tal como veo, eu son o lobo feroz. Cando me meto a actuar, cando estou cuidado, non me vayan a levar. Eu somente son caixeira nun gran supermercado. Teño que comprar lixeira ou amenazan de ocupar. Eu son lino dependente, teño que estar moi calado atendendo o meu traballo. Eu son Clara dependente e teño que asesorar a todos os clientes que me veñan preguntar. Ui, para un pouco, por favor, para xa. E logo máis feliz son, que non queren facer caso. Que mentira mensual. Non sou unha infelición. Somos todos un montón. Vale, xa está ben, atender a mamá. Mamá, vas marchar. Si, sin traballar, vas a miña oficina ou chego tal a fichar. Caramba! Que guapa vas! Eras as miradas. E que queredes que vos traia? A ver, pedide un a un. Eu primeiro, logo non. Vale, basta xa. Tomar e senón nada de nada. Eu quero un mousse de chocolate. E a min un poquito máis barato. Ai, pois eu non sei o que quero. Que guai que sexa, non pida nada. Nada. Ai, dúas tazas de chocolate. Mamá, iso non é xusto. Lira quere pedir máis. E ti que queres a música? Eu quero un saco de chocolate. Que disparate. Ti non queres nada, louca. Eu quero moitos doces amargos, pero que sexan de chocolate. Está ben. Para lembrar que o chocolate vai seguir tendo nariz. Como a presión de vi. Ala, pechar a porta. Ei, que ainda falto eu. Ai, Cativina, perdón. Que despiste, que vergoña, pinsa. Eu quero un conto. Que rara revelación. Es un te lo escollido. Sí, mamá. Val, dimo así, que me tarde. Mamá, cantos cosas, niño. Esa é a nosa historia. É unha biografía, pero traerei chosiña. Non me matan con valor de los máis. Ai, serio, xa vos dixo. Pechade primeiro a porta. Anda por aí un lobo que é peor que o home do saco. É que nos pode ganar. Agora tanto falaremos. Que cousa moi importante. Que máis temos que lembrar? Que non vais trabucar. A miña pel é moi branca. O recendo agradable. A vos, xa me coñecedes. Non tendes por que picar. Ala, pechade a porta. Ai, que mago que traes. Ai, triste. Eu teño que ir á oficina e dentro vas a currar. Serio, pero xa me di, as camas se van fregar. Activina, ten tiempo. Elena, louco, a música, se se encarguen da roupa. Entendido? Sí, mamá. E xa me oíste, non señora, porta descoñecido. Vale, mami, vai tranquila. Listo, está, todos. Listo, está todos. Eu sí, se sabes que son louca. Basta, entonces tenemos que trabalhar a cidade. Ai, que triste neste ano. Con tanto montaño, con tanta contaminación, non hai nada que cazar. Estou no paro absoluto. Non teño nin para pan. O único que me queda é cazar e roubar. Ui, deben estar só os fillos de mamá cabra. É demasiado trebumbio para non conseguir de nada. Sou mamá. Tan pronto? Trabalhar. É que hoxe é a festa. Amigos. Claro que isto bonitiños porque somos preciosos. Abre de xa. A verdade, que non é nada. Por que dis, Cativina? Porque ten a voz moi rouca. É que, como non me abriches, collo con frío. Vai,
Carlo, eu sou Clara, e o que quero? Clara? É para Clara é sempre. As duas partes do ovo. Ai, vai o menino, eu asesorará. Dino, quero unha dúcia de ovo, con Clara é sempre. Esta noite fui na farra e pus novos moi roupa. Casi non podo falar. Teño, non se fala. Canto é? Son 3 euros, señor. Pois apunta no libreto e dispara que escopeta. É que eu non podo fiar. Que dis que chupaba aquí? Nada, señor. Non me falaba. Oi, se lle pasou a roqueira. Esa era o que quería, veña, marca carteño perfectado. A quen chama que la deixa? Agora son mamá. Abrimos. Claro que sí. Fillo, abre xa. A verdade, a cousa non é segura. Asesada polo cerebro. Non é mamá. Este entra pero bem escura. É o lobo. Ai, é certo, pero hai que decirlo tomando, decirlo máis no xanai. Quita a pez moi fea e metela moi guai. É que na rúa que hai unha paz de llamada. Vai ter a razón. Isto se non pode ser. Se non como algo. E ten que morrer. Eu sou Clara dependente, eu posso ajudar, que deseja? Clara, xa que ti es Clara, eu tamén quero ser claro. Que podo facer para ter o primeiro amigo? Debería estar contento con o fillo por dentro, cada quen. Cana Clara ou Pana Clara? Contesta a miña pregunta. Pois con esa pelca fea, con non sexa fariña, Pois veña, tráeme farilla cun rei unha vez. e logo, vai a comer? Mais ou menos, teño. Pois vai o menino. Dino, a farilla. Cando queres, señor? Uns cantos paquetes, así. Teño, non se fala. Canto é? 3 euros, señor. Se apunta no libreto e dispara que escopeta. Que vostede tenga, señor. ¡Tu branco de verdade! Se aparece Michael Jackson. Xa che vai de mercado. Abrimos. Un momento. Asesora polo cerebro. Ui, parece un boneco de neve. Entón, é mamá. Mamá, non se me perdei ben. Xa chegou mamá. Ai, que medo. A verdade, que non é mamá. Por que o diste? Uf, que tufo. E sorprende que
non queres, irías. Tragar o humano